Tras máis de 40 días encerrados, a ilusión e a alegría dos máis pequenos volven a encher as rúas da Boa Vila. Unha ilusión e unha alegría que van aparelladas de prudencia e responsabilidade. Polo xeral, os pontevedreses cumpriron coas medidas establecidas polo Estado, algo que foi aplaudido esta mañá pola voceira do goberno local. Neste eido, Eva Vilaverde asegurou que o modelo de cidade de Pontevedra favorece o cumprimento das normas marcadas para as saídas dos nenos. A configuración da propia cidade e o modelo de cidade favoreceu que isto se fixese de maneira máis distendida porque, a pesar de que as zonas céntricas sempre recollen un pouco máis de xente, caso da Ferrería, Alameda ou incluso o paseo todo de Beiramar, pois si é certo que ter os espazos públicos amplos para poder camiñar fixo que a xente se repartira moito máis pola cidade. Tras a alarma social polas aglomeracións de xente xeradas nalgúns puntos do territorio nacional coas saídas dos máis pequenos, cabe destacar que en Pontevedra non houbo ningunha denuncia. O que si notou o Concello foi unha maior afluencia de xente durante a xornada de onte entre as 11 e a 1. Eu teño que decir que onte pola mañá aquí en Pontevedra si houbo moita afluencia de xente, pola mañá, pola tarde non, pola tarde foi moi tranquila, eu supoño que o feito de que coincidise en domingo, que fose o primeiro día e que aguantase o tempo sin chover, pois fixo que a xente saíse máis xunta pola mañá e tamén o descoñecemento de como se iba a desenvolver a xornada, pero certo é que pola mañá si houbo afluencia de tempos ou de xente, sobre todo entre as 11 e a 1 da tarde, vale? Foi así a hora punta onde máis afluencia houbo. Dende o goberno local piden á cidadanía que se sigan cumprindo as medidas de hixiene e que se sigan mantendo as distancias de seguridade. Ademais, recordan que os nenos solamente poden sair á rúa cun adulto. O incidente quizás máis repetido e que se aclarou foi pois que a veces íbamos os dous proxenitores acompañando aos fillos, aos nenos e as nenas. Pois comunicouselle que eso non podía ser, que tiña que baixar un só, era o primeiro día e a xente reaccionaba ben, non houbo excesivos problemas ou prácticamente ningún problema a este respecto. A pesar do bo comportamento dos pontevedreses, o goberno local segue insistindo na importancia de cumprir coas medidas marcadas polo goberno durante as saídas dos nenos. Pasear soamente unha hora ao día entre as 9 da mañá e as 9 da noite, a 1 quilómetro de distancia como máximo e acompañado sempre dun único adulto.